as datas non foi falta que non as recordes, porque nós non temos que lelas de ningún sitio, sabemos perfectamente cando se produciu cada acción, e sabemos que si foi no 2014, cando nunha anuncio en prensa nos enteramos de que solicitaran esta licencia, que senón non nos enterábamos por ningún lado, a mí tamén igual que fora o PP, o PSOE, que era partido político, porque iso está aí, están agora empezando cas probas, e van a empezar en breve, e grazas por adxudicarlle tamén a avenida de Celanova, que nos entendemos que hai que asfaltala, porque están todas as calles feitas unha porquería, tamén en parada, pero igual ese non é o mellor sitio para ter eso aí. Foi moi gracia que se vos enche a todos a boca falando de o rural, e promocionar o rural, pero pregúntome se realmente vos importa o rural, porque que teñades eso aí a uns metros das nosas casas, non sabedes o ruido que fai destes días que empezou, o fumo que estamos tragando. A maior parte da xente que vive en parada son xente maior que teñen problemas de bronquios, de 50.000 cousas, que ese fumo, non sei se sabedes o que é o radón, a segunda causa de cáncer de pulmón é o radón. Non sei se vos preocupa ou non, porque creo que estáis bastante enfrascados aquí nas vosas guerras de isto era culpa túa, isto tiña que haber feito tú, eso a nos como que non nos importa, nos importa que nos solucionen esos problemas que temos reales, os vosos veciños. E parte é moi hipócrita pola vosa parte que estedes lanzando vosa pelota de uns a outros, porque todos vos comprometestes a axudarnos e ningún o estades facendo. Agora sí, a demanda témola contra o Concello, antes era o PP, agora sodes outro grupo de goberno. Entón agora, como que vos poñedes para atrás porque a demanda está contra vos, e temos aí o xuizo o día 31, entón agora de repente non podedes facer o día 13, ves en que día vivo, o día 13 de xaneiro, entón agora estades máis pillados de manos. Antes tiñades un montón de posibilidades para axudarnos, non sei en que quedou o tema da moción de censura do 2018, daqueles castros que se atoparon, non sei da Confederación Hidrográfica como quedou, e que nos ofrecestes un montón de cousas, nos petamos en todas as portas, todo eran sonrisas, sobre todo na pre-campaña e na campaña electoral, e de repente, pois todos pasastes de nós, estamos abandonadísimos, eso está empezando, somos nosos que chupamos toda a porquería, pero tranquilos que aquí a xinto tamén vai chegar. E me dá a sensación de que tedes unha deixadez e unha pasividade que, pois non sei, que sinceramente parecedes que todos moi hipócritas, moi hipócritas. A hipocresía, pois pode ser a que é, pero os trámites administrativos son os que son. Moitas veces, cando se inicia un expediente, o que hai que facer é amarrar o toro polos cornos e paralo, si se pode. Logo, despois, unha vez que a maquinaria empeza a andar, e tens que esperar por un informe, e ven un informe, e ten un período de alegacións, e o Concello non fai os deberes porque non alega, e os veciños ao mellor tampouco alegan, porque se lle pasa o plazo ou porque non se enteran. E logo, despois, volve a vir outro informe. E a administración a veces non funciona como nos... Vale, ese non é o momento de paralo, non se pillou aí, puido se pillar no 2017, no 2017 faise a concesión da licencia, pero aí non había que haber prevaricado, e que utilizades moito a palabra prevaricar, eu pregúntome, sabedes realmente o que significa? Porque no 2017, cando... Sabímoslo perfectamente, dictar resolucións a sabiendas de que é ilegal. Vale, moi ben, pois nese momento non teria sido prevaricar, porque aí non había que conceder a licencia, porque esa obra estaba feita sen licencia. Entón, estaba unha obra prácticamente terminada e se lle concede a licencia a posteriori. Eu creo que eu na miña casa empezo a facer unha obra sen ter unha licencia e vides rapidamente a crujirme. Entón, por que aí non? Todos os prazos que tivestes, deixástelos pasar. Tiveron, sí, realmente era o paso de partido. Eu agradeceríache que te dirixiras ao grupo de goberno desde o 2014 hasta o 2019 no mes de xuño. Sí, pois, claro. O Partido Popular, non me Entonces, vos estaban na oposición, sí, pero bueno. Nos podíamos facer o que podíamos facer, apoyarvos a nós, e que máis? E acompañarvos a instancias onde fora, pero nada máis. Agora chega a resolución dos informes que timos encima da mesa e nós non podemos facer outra cousa, ou facemos desaler de funcións ou prevaricamos. Entonces, o único que podemos facer agora mesmo dentro da alcaldía este tipo de goberno é, unha vez que esa planta empece a funcionar en serio e se se producen daños, pues privamos as instancias judiciais e exixir a responsabilidade medioambiental e as responsabilidades que sexan exigibles donde sexa. E é o único que vos podemos ofrecer ahora mismo. Eu, o gallar, tuvera o poder de ir a parada e pecharle a planta a esa empresa, pero que non o teño. Nin o teño eu, nin creo incluso que o teña o presidente da Xunta.
Porque, xa digo, e aquí que me corrixan os técnicos, pero unha vez que a maquinaria se bota a andar, testos ou dos informes, tens que aprobar a veces cousas que non te gustan nada. Pero nada, como esa planta e outras cousas ao mellor ainda peores. Non sei se con isto resposto ás vosas demandas.